Anxo, creo que non teño a hora. Isto é o que ten ensayar. As cousas clávanse sempre. Repito. Ladies and gentlemen, madames e messieurs, donas e cabaleiros, Xaime Cancio. Hai que saludar a todo o mundo. Bueno, benvidos un ano máis ao auténtico, ao único, ao maravilloso, ao increíble, ao participativo show Porro Show! Sabedes, damas e cabaleiros, que este ano non estamos todos. Este ano faltanos el. Faltanos Jorge. O noso compañeiro está nunha reunión. Está creando un novo paradigma. Creo que desta volta vai triunfar. Esperemos que don Jaime vaya con él. Donas e cabaleiros, un aplauso para Jorge, que hoxe non pode estar aquí con nosotros. E un aplauso para Rebeca, que tampouco puido vir. E un aplauso para o alcalde, que tampouco vai vir. E outro aplauso para o alcalde, porque tampouco vai vir para o ano. E outro aplauso para o alcalde, a ver se dimite dunha puta vez. Aí estamos, compañeros. Está ben ganar as eleccións. Está moi ben. Pero tamén estaría ben que se acercaran por aquí. Tamén estaría ben que viñeran a escoitar o que o povo lles demanda. Dixéronme que estaba a concejala de Cultura. Dixéronme. Non a coñezo. Vostede é a concejala de Cultura? E como se chama vostede? Silvia. Silvia, benvida. Encantado de conocela. Donas e cabaleiros, Silvia, a concejala dun pobo con cultura. Prácticamente non ten nada que facer. Prácticamente non fai nada, donas e cabaleiros. Esa é a nosa amiga Silvia. Outro aplauso para Silvia. Ben, e xa sin máis, comeza o espectáculo. Sona o que sona, porque vamos montar unha gasolineira. Aquí, no medio e medio, pa vosotros. Espectaculares, Paz e Olalla. E xa vedes sin afunda moito máis. En serio? Vou comenzar a ler. Volvo a repetir o de sempre. Acordádevos que eu non sei cantar. O que canta é o outro tono, meu primo. Eu de cantar absolutamente, pero nada, Parece porque poño así a cara e a voz, pero nada de nada. Xa que vou ler. Vale? A primeira, como a sempre, vai para el.
Non sei se está, dixeronme que estaba desaparecido en combate. Fai anos que non o vexo, donos e cabaleiros. Empezaremos coa campaña para a semana que ven. Titúlase Cabezudo e Cabezón. Moitos anos insistindo para ser alcalde de Foz, pero cortaronlle o cabezón desde a calva hasta a noz. Soñaba con ser alcalde e quedouse na estacada. Presentouse por 5 partidos e agora quedouse en nada. É o xefe de excursións percorrendo o mundo enteiro baixo unha falsa asociación para sacarlles o diñeiro. Que haberá nesa cabeza delimitadas dimensións para que o probe home pensara gañar estas eleccións. Agora, xa lle di Rivera, berrándolle de viva voz: donos agora a pero puxéronse os xugadores que non queren de balón, pois sabodemo de que está cheo e non queremos ter ningunha lesión. E ao parecer convenceuse de que para alcalde non hai maneira. Rompeulle o xerro no camiño como no conto da leiteira. Chou, po, rou, chou! E ora sin máis, donas e cabaleiros, chega para todos vos o compañeiro e sin embargo amigo Marcos Fernández. Boas tardes a todos. Sin máis preámbulos, empezamos unha que se titula Desgobernos sen goberno. Quen goberna mareado? Ramallado. Quen nos ven cos da feira? Ramalleira. Perdón un momento, Marcos, vamos facer esta de outra maneira, se che parece. Correcto. Por favor, Paz, podes acercar. É que isto, como xa sabedes, ensayámoslo tanto que chegamos aquí e clavámoslo, vamos. É unha cousa que dixemos, hostia, tal. Entonces, para que vexedes que é totalmente improvisado, vámoslo improvisar ainda máis. Entón, van a ler a dúas voces. Xa é difícil cantar a dúas voces. Ben non sabe a señora concellada. É serio, cantar a dúas voces é moi difícil. Sí, xa o dicía como era aquel que dicía vamos cantar o Carmina Burana. Xa a señora non la conozco. Vamos a intentar a dúas voces, donas e cabaleiros, Marcos Fernández e Paz Quiroga. Tomade. Quen goberna mareado? Ramallado. Quen nos ven cos da feira? Ramalleira. Quen cos do mercado tan listo? Sisto. Que ningún dos tres era visto. Son esperanza perdida, pois que nos quitan a vida. Ramallado, ramalleira, existo. Quen asañara o noso lar? Popular. Quen nos torcerá a vista? Socialista. Que se saltará a norma? Plataforma. Levar o zapato á forma doutro xento non se amaña. Facer tan gran fazaña. Popular, socialista, plataforma. Quen se queda coa mota? Gaivota. Quen sin verso nin prosa? Rosa. Quen non quer pan duro? Futuro. Non van eles de seguro ser moi grandes amigos nen caerse con testigos. Alianza, rosa e futuro. Quen as últimas sabemos? Podemos. Que vaguas para panos? Ciudadanos. Que cantos de serea? Marea. Quen comprará tal prea? Gran toleña e pensar que nos poidan amañar? Podemos, Ciudadanos, Marea. Tou porrou, tou porrou, tou!
donas e cabaleiros, as únicas, as incombustibles, as maravillosas, elas son as pandereteiras da vamos arriba, Vela! Fuerte ese aplauso. Outra vez ese aplauso, vamos, que xa sabedes que todo... O ano que ven, vou ensayar os aplausos, sabes? Donas e caballeros, elas son as pandereteiras da Subela. E sabedes, volveu o morroncho. Trouxe unhas cervezucas. E nosotros, por non despreciar, vamos bebelas. Despaciño. Vai por vosotros. Moitas gracias. Parecemos que lea outra. Veña. Dice así: fun ao pleno de investidura, nada se sabía, había dudas. Como houbera dimisión, igual cambiaran de condición. Sobrevoou a gaivota, non cambiara nin gota. Alegráronse os de Gestagua, a cousa estaba amañada. Dimiteu o cabezón e non houbo negociación. Pepito 1, Val 0. E as pícaras fumeándolles o cerebro. 5, 3, 3 e 2. E aquí non goberna nin Dios. Ideas a esgalla, que antes non fixo nada. Hai que traballar agora, que pa a próxima igual non cola. Depuradora, carril bici e humanización, residencia, gasolineira e pexón. A ver se dá feito, antes de que o resto sumen 8. Chou, po, rou, chou! E agora a nosa compañeira e, sin embargo, amiga Olalla vai nos dedicar unha das dela, que non é dela. Quero dicir, por primeira vez e sin que sirva de precedente, quere ler unha copla. Eso de querer. Donas e cabaleiros, Olalliña. Non me deixaron nin atril. Sabes? Unha gasolineira nova ao pé do Bahía. En fronte ao asilo, pegada á gardería. Ali, no medio das casas, ao lado centro do día.
Non hai sitio mellor para vender gasolina. Falle acompaña os vellos, dalle aos nenos os bons días, saúda a xente que pasa e o dono dalle moita alegría. Avanzan as obras sen pausa, vense por riba da valla, cando hai cartos por medio, calquer cousa se amaña. Non importa a distancia, tampouco se hai perigo, a licencia dase e punto. Cando pide un amigo, se é un promotor ou xefe, mellor aínda que amigo. E non esquezades nunca, en Foz manda o ladrillo. Seguir coa lista que tiñamos preparado ao primeiro e de que nos olvidamos según salimos por esa porta. Isto sempre lo digo, isto é moito. Vamos cantar a primeira que íbamos cantar que se nos olvidou. Xa que vamos a cantar agora, porque, bueno, que vos importa? Se nos dá permiso, señora concellada. Tu eches mala suerte que non veo Xaime Cancio. Verdad, mamá, que na casa son bueno? Mas bueno, o carallo, é como todo. Todo, e ainda hai veces que repito. Nenos, a ser buenos, como é o tío Tono, que o come todo, todo, todo. E se hai cocido non chasquero. Isto, sin máis, vamos cantar a que tiñamos que cantar cando entramos, que nos equivocamos e cantamos a outra e todo este rollo. Esta é unha xentileza, unha cortesía deles que se chaman Pedo Molete. Un aplauso. Brindo polas mulleres que rebosan simpatía, brindo polos que volven con os roxos outro día. Brindo polo recordo do teu corpo, pero olvidei a tua cara. Brindo polo que tuven porque xa non teño nada. Brindo polo que tuven porque xa non teño nada. Brindo polo momento que ti e eu nos coñecimos e polos corazóns que rompimos polo camiño. Brindo polo recordo e tamén polo olvido. Brindo porque esta noite un amigo pague o viño. Brindo porque esta noite un amigo pague o viño. Brindo para que o ano carnaval sexa máis lonxano, para que non nos dea tempo de tomarnos un descanso. Brindo polo que caiga hoxe dentro deste vaso. Brindo pola victoria, polo empate, polo fracaso. Brindo pola victoria, polo empate, polo fracaso. Brindo porque este ano se amañen as carreteras. Veñen aí os ciclistas e parece que van por pistas. Brindo porque as praias estean ben vixiladas. Brindo porque o carril bici haxa alguén que o utilice. Brindo porque o carril bici haxa alguén que o utilice. Brindo porque os do Concello aprendan a falar galego. Válenos que o falen, que o escriban, que o regalen. Brindo porque Casiñeira saque hoxe a carteira, pa que nos pague os viños e vacilalo con cariño. Pa que nos pague os viños e vacilalo con cariño. Brindo porque as raíñas que non falten ese día. Brindo polas charangas que pelean coas comparsas. Brindo polas carrozas e tamén polos grupos. Brindo por toda esta xente, por este pobo, por este entroido. Todos. Brindo por esta xente, por este pobo, por este entroido. Gracias, donas e cabaleiros. Xa sabedes por que non a cantamos antes, non? Porque non tiñamos ni idea de como éramos. Isto está reña. Ben? Non está a raíña. Está a raíña do Antroio. E que fai a raíña do Antroio ali fora? Bueno,
Eu teño que dicir que sempre fui un republicano, pero, coño, a reina do Antroia lle falla que deixar entrar. Dona, se Cabaleiros faiga un paseíque entre a reina do Antroia, que nos vai morrer de frío e ainda quedan 4 ou 5 días. Home, esa é a reina do Antroia, Dona, se Cabaleiros. Supoño que tamén darán as súas damas de honra. Moitas gracias por vir. No, xa podes ir pa fora. Veña, va, vive. Ben, como outro aplauso, por favor, para a reina e para a dama de honra. E que viva a República. Esto... non sei como seguía isto. Por lo tanto, vou beber un trago de cerveza. Gracias, Morroncho. E vou ler. Tócame. Por exemplo, esta ten por título A Lady Fragancia. De terceira e analista para a señora diputada. Pero os votos non deron de seu e quedouse na estacada. E cuenta a leyenda que o celebrou o día anterior cunha cea para máis de 60 aí mismo no restaurante Leitón. E despois de tal resultado cualificado de desastroso, por que vendería yo la piel antes de matar el oso? Vai recorrendo as rúas co seu paso de claqué, claqué, e rompendo nas plaquetas Ave César, libéranos dimené. Vai máis tesa que un bimbio, que parece non ser do pobo, que se chega a ser galiña, coa fachenda non pon nin un ovo. Se chega a sair deputada, calquera lle pide lume, pero quedouse en ramallos verdes, que cando os queimas, todo é fume. Foi un fracaso en cultura, igual que en asuntos sociais. Non atendeu ao seu negocio e quer atender ao dos demais. Pero por sorte ou por desgracia, o tempo pon a cada un no seu lugar. Por iso a lei de fragancia, a deputada, non deixaron chegar. E cuenta la leyenda das tuberías de fondós atascadas con silicona, que non as desatasca nin Dios. O fidalgo desbancado, Dulcinea sin deputación, a familia non baila na chaparrita, vai a mágoa, sí señor. Pero todo ten remedio, aquí notou por routou, porque mentras vos aplaudides, ela soña coa diputación. Sí, sí, reíros todos de mí, aprovechando el topo routou, que el día que menos penséis, estaré enchufada allí en la diputación. Volve, Marcos, van a Sebastián. Moitas gracias, Tono. Polo ben dos cidadáns, xa que a cuestión é urxente, desde a alcaldía deciden que é o millor para a xente. Hoxe, igual que outras veces, quérennos modernizar. Conseguírono coas torres, tamén depurando o mar. Presuntamente o PP non é nada sospeitoso. Que hai millor para o galiñeiro? Un vixiante raposo. Para ninguén dubide, que ninguén dubide. Nin se ande polas beiras, vanlle poñer ao silo unha gran gasolineira. Por iso, e ao principio, despois seguirán as obras. A praia da Rapadoira será o banco de probas. Non se sabe se da NASA, de Repsol ou da Volkswagen. A taquilla está aberta, pasen, entren e paguen.
Tou porrou, tou porrou, tou. Voltan elas, donas e cabaleiros, as pandereteiras. ¿De dónde? ¿De dónde? ¿Pero de dónde? ¡Ahí estemos! Hola, ¿Se oye? Sí. Sí hacíamos las orquestas antes. Hola, sí. Sí, hola, sí. Sí, hola, sí. Sí. E así contaban os votos e despois ganaban sempre os mismos. Había un que tiña un altofalante que se chamaban así altofalantes. E dicía, hola, sí. Lei perfectamente aprobada. Hola, sí. Acordaraste, non, Ramón? Pues toda a vida. Esto, ¿qué vos parece si ahora Paz Quiroga, las Quiroga de toda a vida, donas e cabaleiros, vos lee algo? Se non queredes, non vos lee. Dixemos que isto era participativo, temos que... Está de moda ahora, temos que interactuar. O sea, eu actúo e vosotros actuades. Actuemos xuntos. Interactuemos. Comprendiste? A ver, decide, como dicen os das orquestas. Sí. Hola, sí. Hola, sí. Sí, probando, sí. Entonces, interactuamos. Sí. Hola, sí. Tenemos un público duro, chavales. Tenemos un público difícil de contentar. Las dificultades son máximas. E iso, en esos momentos en os que eu medro. En eses momentos, é máis cando repito cocido. Sí. Vedes como interactuamos. Sí. Bueno, Paz Quiroga. Estes do PP toda a vida igual. Eles veñen a roubar e despois dicen que o país vai mal. O PSOE sí que está mal, tanto a nivel nacional como comarcal. E aínda dice Besteiro que el non roubou ningún diñeiro. Os de Izquierda Unida solían decir: esto está hecho, cando algún viña á festa do berberecho.
Os de Podemos son un caso aparte, pois o líder da coleta non solta nin a maleta. Ciudadanos, con Rivera, é un partido sen solución. E aínda hai algunha diputada que dice: este sí que está bon. O de Beiras é dun mundo diferente, aunque el, como sempre, dice as cousas todas moi de frente. Os do Bloque, cada vez peor. Ahora convence, hasta dicen cousas que a él non lle convencen. Os de Sisto non o entendo. Coa intención de ser alcalde, montou Plataforma de Futuro, pero eu, sempre que o vexo, traballando na zanxa moi duro. E o noso amigo Cabezón, cando montou Unifoz, dixo, sin ataduras, pero el veña viaxes e aínda pide as facturas. Castiñeira e Manín. Manín e Castiñeira. Estes sí que gobernan, pero daquela maneira. Tou porro tou! Ahora vamos perpretrar, non interpretar, vamos a perpretrar unha canción que fixo famosa Ramoncín, aquel que tamén podía estar aquí no Tou por Tou, porque se falamos das GAE podía estar Ramoncín. Que vos parece? Chámase Litros de Gasol e sona así. A música é unha cortesía da organista da iglesia parroquial. Vistes como sonaba, non? Maravilla. Vale, perdón, ahora estopar. Teño todo, mamá, todo organizado. Ves? A cerveza, os papeles así postos como a quen, outros aquí que non sei como vai a cousa. Ali puxen as pandereteiras. Carai, Miguel que está aí, no, teño... Hoxe organiceino moi ben. Un aplauso polo ben que organicei. E outro pa, señora concellada que está aí. Carai, Veches? E pensaches que nos íbamos meter contigo? Aquí estamos pasando ben, dicindo gato tonterías.
A ver se facedes caso a algún e tal. Cousas que pasan así pola vida. E enseme que te chamabas María José, non? Non. Lola. Perdón? Esa. Aí estamos. A quen lle toca? Ah, espera que ten Marcos unha larga. Eso dicen. Eu aí non me meto. Además que non entendo ningún. A ver se entendedes, porque eu doulle voltas, repaseina 3 veces. En el Prado, el vallado. Y en la raja de tu culo, mi chorizo colorado. Todo porrón. O breve. Perdón, o bon. Si breve. 2 veces bon. Tamén se podía dicir de outra maneira. Por favor, señora concejala, recítenos a Lope de Vega. Vedes? Eu que ten a cultura, compañeros, sabemos de todo. Que Lope de Vega, que unha tortilla con patacas, joder. Perdón, que diré. Non hai ningún problema. Entendeme tocar a mí? Tócame. Damas e caballeros, aí vai. Home, mira, esta vai para vostedes. Para vostede, perdón. Para vostede, para Lola. Menuda política municipal, se tratas de entendelos, pode che ir mal. Os 5 tenores de aí non os moves. Os 3 máis 3, que xa son 6, tanto os ves como non os ves. Non coñecía as 2 rapazas, e é das que máis se fala, porque se hai pleno, non se celebra, porque as urxencias aquí non se levan. Ramalleira virá ou marchará. Que non, que este tampouco está. Agora fala ela. Bueno, máis ben berra. Desde a plataforma siguen co meeting e seguirán así hasta o fin. Fala Teresa ou fala Lorena? Bueno, que fala unha delas? Sempre son contundentes. Elas van de frente. Mocións, rogos e preguntas, plenos ordinarios e extraordinarios, comisións e xuntas. Pero Foz segue sin humanizar e sen pexón. Eso sí, gasolina e gasolineras a mogollón. Chou, po, rou, chou! Fai anos, donas e cabaleiros, este era un monográfico de Xaime Cancio. Hoxe é prácticamente un monográfico das gasolinas e gasolineiras. Estamos que os tiramos. Será porque tenen o mismo resultado votar Xaime Cancio que votar unha gasolineira. Pode ser que sí, pode ser que non. Vosotros o dirán. Sí. Son mensaxes subliminais. Ben, Espera. Teño outra aquí destas largas. atención, donas e cabaleiros, concentración máxima, mensaxe. Total, hoxe tocan a min as máis, non sei, as máis absurdas. Bueno, vamos a ver. A ver se entendemos outra vez. Tractores, cosechadoras, 3 ou 4 empacadoras, que non somos de aquí, que somos de outro lado. Venimos a follar y no nos han dejado. ¿Quiénes son los mejores? Los agricosechadores. ¿Quién la tiene más dura? Los de la agricultura. Acabouse. Ton, por, ron, ton. Xa vedes, cada vez máis calidad, cada vez maior prestancia. Non hai nada como a literatura do siglo XVIII. Aquí iba a dicir do siglo de ouro, esta era o XVIII, non me cara. Non limpen o texto. Isto... Podemos seguir? Gracias, moi amable. Encantado de conocerte.
Silvia. Non será o teu marido que estaba logo? Tamén poñendo mala cara. Compañeiro, pasa nada, isto é unha broma. Despois xa me das o teléfono e todo. Non, o teu, A ver se nos aclaramos. Perdón, vou poñer as outras gafas. Mentras, creo que Olalla vai vos ler un aquí, Valerio, pero na eres a pronto se va a topar as gafas, non se dear puxir. Olalla, onde? Xa chegou o carnaval. Todo o mundo se disfraza. O tímido, o valente, o vello e máis o chaval. Cada quen co que lle plaza. Na tertulia do Meirós, a careta xa temos, unha simple goma, disfrazado todo Dios. Falamos deses cuatreiros que xogan cos nosos cartos e poñémonos de acordo. A todos nos teñen fartos. Es que unos roban máis que outros, di unha rapaza moi fina. Metieron a una en la cárcel por robar a una gallina. Vai traendo outro café, berramos ao taberneiro. Que a política corrupta a nós xa non nos dá diñeiro. Non me apuredes, carallo, espétanos o xerente do bar, que levo aquí dende as 6 da mañá esperando pola xente. Tou, po, rou, tou. É que eu teño moitas. Entón así vou repartindo. Somos ou non somos comunistas? É que, macho, o sea, é republicano, deixes entrar a reina, bueno, vale. Pero se somos comunistas, nos repartiremos as cousas estas. As vou, non me cabrear, Vou, chavales, con esta. Dos muchachos do PP, no, perdón, reinterpreto. Dos muchachos do PP todo se pode esperar. No Centiño un aeroporto, un viaduto no mar. Por si fora pouco, van a abrir un hospital para atender as urxencias os días de carnaval. Un museo en San Acisclo, campo de golf en Fazouro, e os galos en Cordido van poñer ovos de ouro. Aproveitando o momento e como é algo excepcional, anunciarán para Cangas un parador nacional, un zoo para Santa Cilla, castiñeiros para o monte e a Lúmina Aluminio terá sede en Vilaronte. Para que non haxa agravios desde Nois a San Martiño coas uvas dos eucaliptos, ninguén quedará sin viño. É colorín colorado, todo isto é verdadeiro. E quen asina este conto, de verdade, é conselleiro de festas e de milongas, de ficción e guante branco, dos que teñen por patrós a San Botín e os bancos. Quédanos pandereteiras, unha nos queda, non? Preparada perfectamente. Sabémola toda. Por favor, a sonrisa, se me gusta, non? De novo, con todos vos, as pandereteiras da Xuela.
as auténticas, as únicas, as incombustibles, as pondereceiras, en Tasubela. E agora Marcos Fernández intentará ler unha que sexa algo máis larga. Vamos, Marcos Fernández. Vou intentar. Buscache o porto ti en foz, viaxeiro, e no mesmo foz o porto non viras. Xace no fondo de tantas mentiras como no fondo do pozo un caldeiro. E hoxe cada leito verdadeiro, de orgullo de quen fomos arden piras, de lembrados triunfos cantaron liras por quen loitou arreo no salseiro. A carpa é hoxe a especie máis rurada, vendéndonos infografías de deseño. E nós imos aferrándos en carne, derrubando o noso con empeño, convirtindo o porto nunha furada, foz que tuve, terei, pero non teño. Tou por outou por outou. Se alguén pode facer un resumo do que dixo en menos de 3 palabras, po ano presenta el o tou por outou. Alguén quere subir aquí a presentar? Donas e cabaleiros, é moi fácil. Non hai máis que meterse con Xaime Cancio ou coa Concellala de Cultura. E a partir de aí, rímonos casi todos. Sei que algúns non tanto, pero bueno. A ver, esa sonrisa, por favor. Xa foi. Que alivio. Ai, de vez en cando dame aquí así as cagadas. Despertome pola mañá e vou dar unha volta pola general. Se non atopara cagadas, todo sería fenomenal. Empezo polo xoima e todo vai moi ben. Chego a Dindón e atopo-me un cagallón. Non sei se cambiarme de acera, pero teño que ir ao Teixeira. E aínda que non foi de can, caime unha pola perneira. Isto xa é o colmo. Na mesma porta de Amarena hasta hai cagadas de ayer da cena. Xa non sei que facer. Isto é unha loucura. Chegado ao leitón, tremendo cagallón. Vou dar a volta e achegarme ao concello a ver se está Castiñeira para dicirlle que non haxa cagadas desta maneira. Isto xa é por demais. Estou chegando á casa e ao lado do Pachán, tremenda cagada de can. Non esperade, pero como máis? Xa pensabas que sacaran as cagadas. Isto xa é demasiado. En frente dos jubilados hai cagadas polos dous lados. Chegando á funcional, xa parece que non ole tan mal. Eso que está a depuradora, que esa sí que cheira fatal. Espero, Castiñeira, que atopes unha solución, porque con esto das cagadas, menudo follón. Tou, po, rou, tou, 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 tou. Faianos, non sei se vos acordades que tiñamos un chisme con efectos especiales, reverberacións, ecos, agora, verdad, dicíamos tou, po, rou, tou, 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 tou. Yo xa era demasiado. Pero rompeume. Que llevamos a hacer? Os que non somos conservadores. Vedes, pois estes chistes salen así. Miro pa, señora Concellala de Cultura, e salen uns chistes porque este gustou, non? Pode apuntar ao po ano, pa. Eu está. O servicio salió ao fondo, así. Oi, falando de servicios. Pero non veo, non, a miña amiga Otilia, non? Moito se perdeu. É ela que se levantaba sempre ao baño 6 veces. Pero esperábamos por ela, como hai que ser, con educación.
Otilia, acabaches, non que estou ainda aquí. Bueno, tranquila, que non pasa nada. Donas e cabaleiros, eu quero que unha pausa para Otilia. A ver se ven poa. Bueno, ainda quedan unhas cuantas, así que non me vou alargar moito máis. Nin agora, nin cando como o cocido. Creo que vai pa Quiroga, como teño preparado. Todo nesta cabeza, todo. Se chego a tela de Cancio, va. Xa está de volta o entroido. A cousa vai empezar. Disfraces, festa rachada e comer ata estoupar. E mentre nos divertimos como a quen non quere a cousa, os da política traman quen se queda coa bolsa. Que veñen os de Podemos! Vai pronto pechar a porta. Igual nos comen un neno que teñen fame e revolta. Contan que veñen de Irán, outros din de Venezuela, e que nos van a quitar hasta a última cadela. Tanto que dixeron estes para que vivíramos ben, que fixeron estes para que vivíramos ben, e vai vir o da coleta a revolver o Belén. Hai traballo a punta e pala, cartos hainos a montón. Hasta Felipe González peca un pouco de gorrón. Agora isto está entre paréntesis. No pactéis ningún acuerdo con los cacos de Podemos. Si queréis llenar la panza, adivinanza, ¿en qué tribus nos metemos? ¡Tom, pom, rom, tom! Creo que lle toca a donas e cabaleiros a don Marcos Fernández. Meus focegos e focegas, prestade moita atención. Xa temos gasolineira no medio da población. Ao lado da gardería e máis do asilo de anciáns, rodeada de viviendas e de buses interurbáns. As forzas vivas do pobo, en silencio conspiraron. Os cartos siguen mandando e os veciños ao carallo. Podían levala máis lonxe, pero así non lles valía. Sei que no medio do pobo xenera máis plusvalía. Vergonza para o pobo todo, imposta con malas artes. Seremos quen de parar semellante disparate? Tou por rou tou! Sin tregua, señores, sin tregua. Non paramos, estamos que o tiramos. Donas e cabaleiro. Solo eu. Donas e cabaleiros. A raíña do Antroiro 2016 vai bailar bamboleo. Sube. Bamboleo. A toda na vida na venta na quinta aquí. A bambolea. Esa é unha raíña, donas e cabaleiros. E temos aí a periodista que pensa que reíame a mí non me... Bueno, xa que non quero bailar, pero un aplauso forte para a raíña, que non baile. E mira que yo dixen antes no baile, mañá vou te sacar bailar bamboleo. Acordaste? Joder, como mentimos. Non fuche só ao baile. Ai, non fun eu. Ai, si que eu fun. Fuches. E bailaches. Non cago na leche. Vai a noitada. Como o pasamos. E poñen aquelas, veña dalle a perna, e por dicíamos, e pon outra, e facía é que ten fame, o temos que acabar. Faino moitas veces. Porque sede non, sede ninguna, carai. E, por certo, con todos vos, o Dallo Otero.
FOZ, plataforma sin futuro, nova política que non vale un duro. Secretario do PSOE, pero eso non se conta. Mellor falamos do profe, e así xa non se nota. Pero ese non era tamén afiliado. Bueno, pois da muller esa, que nin fala, nin se expresa. Vaya lío, e os fans divididos. Que agora hai que pagar cuotas, e eso xa non mola. Fixéronos creer que eran diferentes e votaban con casting, hasta que puxeron a Ángeles ao frente. Se o futuro sin futuro está cos de enfrente, que se deixen de líos e gobernen, simplemente. Ai, non, que non lles dan as contas. E as fieras nacionalistas, ao final, non son tan tontas. Que se vos ve o plumero, socios listos, fontaneiros, ton porronco! Temos fame? Cando non se contesta, como non sabe non contesta, vai para o PP. Temos fame? Está dividida a cousa, Entonces vamos, xa que non temos fame, vamos ler outras dúas que nos quedan aquí, antes de que me dio Olalla con un vaso na cabeza, que ya estou vendo. Pupurri focense. Vou poñer aquí detrás. Oíseme así? Vale, chao, gracias, chavales. É así? Inauguramos este brao con un vertedoiro incontrolado, situado no lugar do Carmen, coa grande panorama. O da panorama, vedelo? Coa grande panorama de convidado de gala. Hordas de borrachos acoden como moscas para deleitarse nesta grande bosta. Merda a moreas a lección que nos queda desta grande festa. Polo fin do brao, chegan a nosa vila os normandos, buscan comida e bebida, que non falte de nada ese día. A novidade deste ano, a biela pechada a calecanto, non vai a ser que por ela baixe un río dourado, incontrolado. Xa en setembro, o bar a Rula dixo adeus, e nin conta nos demos. Nas neveiras, a comida deixaron, e pasado o tempo, un agradable olor putrefacto deixou aos veciños insensibilidade no olfato. Outra movida no pobo destacada, un carril bici, os políticos nos agasallan. Comenzaron as obras en suño e despois de 8 meses a obra queda inaugurada. Mi madriña, que obra de ingeniería, executada con grande maestría. Facer a Ponte dos Santos é pouco para estes astros, e aínda aforrábamos cartos. O Porto de Foz, en novembro, repito, o Porto de Foz en novembro cambiou de cor a un branco noxento. Vídeos e fotos para denuncialo non valen de nada. Subeu a marea e aquí non pasou nada. Quen foi? Un aplauso para que toca a pandereta. Sigo. E aquí non pasou nada. Por fin, a piscina van a mañar, pero 4 tubos de silicona. Somos algo pailáns, arranxando todo en 2 días, máxima fiabilidade. A la obra acometida. Outra chapuza máis, son cartos públicos, que máis dá? Comenzamos o ano cunha noticia de calado, nova gasolinera no pobo, en el sitio máis axeitado. Sen comentarios. Novo dragado da ría, deixa que me ría, fai 4 días sae Balseiro anuncialo, coa seleciosa a volta da esquina, boas unhas mentiriguillas, o gallá draguen o porto, faille falta de carallo, porque a este paso
logo non entra nen vos, logo non entra nen boque, joder, logo non entra, é que pon aquí este, debe ser logo non entra nel, no, é que, logo non extra, eu creo que así é, logo non entra nel Bob Esponja nen Calamar. Non escrevo máis, xa me aburre todo isto, problemas temos a esgalla, pero os anos pasan e nada cambia. Paro, vivienda, baleira, depuradora, pexón, etc. Pasa a vida e todos os anos a mesma leria. Adeus. Chou, po, rou, chou! Estamos rematando, donas e compañeros. Estou aí como un tiro. Si queredes cantamos vosotros. Vamos a deixar para o final que se vades vos contentos para a casa dicindo, mira como pinta a comedia tono. Por la mañá sei que hai críticas. Tu mamá, un caso este. E vai non seguir comendo todo. Esto... Don Marcos Fernández, parece vos? Ou queredes que faga un striptease? O que queredes, o que queredes? Elixide entre Marcos Fernández ou un striptease? A que non te atreves? Sí. Aí jodimos. Donas e cabaleiros, non Marcos Fernández. Esta é a min este ano tocaron máis serias e profundas. Bueno, vou quitar o casco para enseñar a melena, porque esta é bastante... Mouchos, coruxas, felinos, morcegos, pupilas dilatadas percorren o rueiro, baixan polo muelle, suben polo estanco, no campo da cabana atopan descanso, na ribeira, na praza unos limoneiros, podrálos ver cos ollos ben abertos. Son os focegos que van pasear, tiran a basura ou quedan no bar. Non usan farolas, candís con linternas, pois desenvolveron visión ultravioleta. Sonche moitos anos de adaptación para conseguir tal grado de evolución. Quitaron o alumeado para desenroar o relacionado co globo ocular. Tamén ponen trampas de residuos animais para que o sonar humano se poña a funcionar. O experimento rematará se Naide chega a casa con cacas de can. Tou por rou tou! E antes de rematar cunha cantiga maravillosa e sensual que faceremos despois, donas e cabaleiros, cada vez que digo sensual hai alguén que me mira cunha cara, macho, que digo, claro, que pasa? Pois estou vendo locas. Que non te reas. Non, é chegou, foi a que me deu as gafas. Esta titúlase, e non sei por qué, Volve Cambio. Vou a ler todo o serio que poida. Sabedes que o voto de menos. Estou triste. Eu espero que volva. Está aí. Non, Jaime. Que alegría cuando me dijeron vamos a la casa del Señor. Ya están pisando nuestros pies tus humanos de Jerusalén. ¡Ahí ven don Jaime! ¡Ahí ven don Jaime! ¡Ahí ven don Jaime! ¡Ahí ven! Yo estoy contento, mi puchica.
Bueno, vai para ti, compañero, sin embargo, amigo. Onde estás? Non te ve. Que deixen as gafas? Claro, votaron no Concello e non lle deixan entrar na Casa da Cultura. Pero digo vos eu que ele está preparado para todo. Seguro que ten conectado un altavoz aí en Cesarí. Está aí. Vai para ele. Volve Cancio. Que foi de Xaime Cancio? Que pasou nas eleccións? Eu non o entendo aínda. Porque non o votou Foz. Que a culpa é de Rivera, coméntase nas excursións. Outros falan de Gestagua. Non sei quen terá razón. Que a xente é moi falsaria. E viña aos mítins a comer. Acababan coa empanada e con todo o de comer. Que fai Xaime Cancio centrado só nas excursións? Un home tan completo, cos problemas que ten Foz. Cabeza ben amueblada, axente de viaxes profesional, especialista en xeriatría. Eso sí que é un concellal. Cónsul de Tregastel. A naide lle fai mal, tanto organizaba festas como os servicios sociais. Que se preparen todos, que Cancio non marchou, e dentro de 4 anos será o alcalde de Foz! Contratoume para facer campaña, donas e cabaleiros. Empezo ya hoxe. Este vai ser o himno. Para Bombiño Ribeiro, para alcalde Cancio, para berberechos Noia, para sardiñas. Que os parece? Empezaremos así. Bueno, hasta sempre, comandante. Non penso volver a falar del no que queda de día. Donas e cabaleiros, vamos rematar cunha famosa e afamada cantiga portuguesa que compuxeron e fixeron os arranxos. A canción é dun tal Quim Barreiros e os arranxos fixo aquí un compañeiro e, sin embargo, amigo, tan preciado por todos nosotros, que ahora mismo non vos quero dicir como se chama porque teño na cabeza e non me sale por este lado. Pero eso sí, escribe moi ben. Este chaval do sombreiro. Ai non, o sombreiro son eu. Vou presentar. Donas e cabaleiros, Antón, fundador de Papaqueixos e últimamente en Ultracansa, tamén está en outros grupos porque non é capaz de dar con ningún que vaya para poder cantar tamén. Ele escribeu todo isto. Nosotros, como sempre, destrozámola. Nasci menina e não tinha leite, fui criado como um bezerro enjeitado. Mamei em vagas em tudo que tinha feito, cresci assim desse jeito, fiquei mal habituado. Hoje eu sou um homem, arranjei uma monarquia, eu gosto de mamar nos peitinhos da cozinha. Eu gosto de mamar nos peitos da monarquia, eu gosto de mamar nos peitos da monarquia, eu gosto de mamar nos peitos da monarquia. Mamo a hora que quero porque a coroa é minha. Eu gosto de mamar nos peitos da monarquia, eu gosto de mamar nos peitos da monarquia, eu gosto de mamar nos peitos da monarquia. Mamo a hora que eu quero porque a coroa é minha. A monarquia gosta de boa comida porque aumentou a vida, agora o luxo vem estar. Ela adivinha a hora que chegou a casa, vai logo preparar os peitinhos pra mamar. Eu gosto de mamar nos peitos da monarquia,
Tandereteras da Subela, un forte aplauso. Así remata un ano máis o Topo Routou 2106. Donas e cabaleiros, a Concellada de Cultura Xaime Cancio, Pepito Rivera, miña mãe Angelina, ese señor de barbas que leva toda a hora mirándome para mí e non sei quen é. Donas e cabaleiros, eles, os auténticos, os meus compañeiros e, sin embargo, amigos, Olalla, Paciña e Marcos, e un servidor que, para que non se tedes como me chamo, non como penso decir, moitas gracias a todos, esperamos vos aquí para o ano que ven o paseino Topo Routou. Moitas gracias, donas e cabaleiros. Presidente. Nada, macho. Que se acabou, en serio. No, vos non ves? Un contra 4 mentiras. E xa pensan que o que dice ao final tamén é mentira. Digo, non me queda, no, si non me, de verdade, non me queda máis. Oh, cara. Aquí, o sea, estaba Benjamin Franklin, que lle costou inventar de caralla, vai despedir, eu, que son da Vierra, neto do Cangallo, neto de Bambolla, fillo de Angelina e diminuto, pensades que vou inventar. Eu podo facer un rap, aquel que dice en serio, que se acabou. Pero non te descasas. Venga, vamos por xoen. Donas e cabaleiros, de verdad, moitas gracias. Pasadlo ben, tomado uns viños e disfrutado do Antoiro.